Boas noites, benvidos á entrevista. Dado que o prometido é débeda, hoxe temos connosco a alcaldesa de Lugo, Lara Méndez, a quen íamos entrevistar hai un par de semanas, pero que por cuestións persoais da rexedora non puido acudir. Hoxe sí que a podemos ter connosco. Boas noites, benvida, alcaldesa. Hola, boa noite, un placer. Comezo preguntándolle polo que está de actualidade estes días. Os presupostos para este ano do Concello, como van esas negociacións? Pois estamos precisamente en esa fase de diálogo, de buscar ese consenso, de buscar o apoio das distintas forzas para sacar adiante os orzamentos. Eu sempre digo que os orzamentos é un instrumento importantísimo para o buen desenvolvemento do Concello e nos interesa evidentemente poder actualizalos e non ter que ir a traballar con os orzamentos prorrogados. Por eso estamos a traballar en ese diálogo, en ese consenso que esperemos conseguir e acadar, pero evidentemente tamén non é menos certo que cando un ten que dialogar con 5 forzas e buscar puntos de acordo, estudiar as propostas que nos fixeron chegar, o cual agradecemos, porque iso é un traballo en positivo. Estamos en esa fase tamén de ver, de elucidar aquelas cuestións que se poden realizar no exercicio ou non, ou que coinciden evidentemente coa línea de ruta do goberno. Estamos en esa fase, xa digo, de buscar esos acordos, de chegar a consensos que esperemos acadalos, esperemos aprobar en breve os orzamentos para o 2016 e que sirva tamén como aprendizaje a esta nova situación que estamos vivindo no Concello, 6 forzas políticas que se sentan, dialogan e intentan sacar adiante as cousas que son beneficiosas para a cidade de Lugo. Cree que poderían leválo ao pleno de marzo, máis ou menos, ou...? Nosotros estamos sempre traballando co objetivo canto antes, mellor, pero eso tampouco nos vai impedir a non seguir falando e dialogando. Evidentemente, chegará un momento, incluso con algunha forza, parece que o diálogo xa é inexistente, porque parece que chegamos a puntos moi discordantes no que non vamos a confluir nunca nun punto en común. Si se pode dar esta situación de forma general, evidentemente habrá que tomar unha decisión. Pero creo que en breve chegaremos a acordos, en breve podemos cerrar xa este episodio dos orzamentos e aparte moi favorablemente, co cual eu son optimista, xo dixen unha ocasión, confío no bon criterio e confío nas forzas políticas, sobre todo aquelas forzas de esquerdas que máis acercan ao noso programa, chegar a acuerdos consensuados e que sigamos capaces de sacar adiante os orzamentos. Falaba xusto agora de que hai forzas coas que parece que xa se chegou a un punto morto, por dicirlo de alguma maneira, supoño que se refira ao Partido Popular. Ciudadanos, polo menos hai unha semana tamén o vía un pouco máis difícil, sin embargo, ese achegamento sí que se ve con Lugo Novo a CBNG, non? Pois, efectivamente, que o Partido Popular chegou a un punto en que xa hai poucos puntos coincidentes, incluso a predisposición inicial xa é distinta dunhos grupos a outros. O Partido Popular, eu creo que xa as propostas que fixo xa mostraban que non tiñan moito interés en acadar un consenso, un acordo co equipo de goberno, sempre respetable, evidentemente, son opcións políticas, pero xa con unha predisposición a non chegar a acuerdos con Lugo Novo, non se cerrou o diálogo, se sigue falando con eles. Sí que é certo que algunhas cuestións que plantean Lugo Novo parece máis un acordo programático que non algo a realizar nun exercicio orzamentario, porque o exercicio orzamentario é ao longo dun ano, para poder ejecutar ao longo dun ano. E hai cuestións que son máis de filosofía de programa, de acordo programático, que non de orzamento. Entonces, nos explicamos a nosa postura, falamos con eles, o consenso e o diálogo aberto con todo o mundo. En algún caso, parece que xa non hai máis vía de diálogo, en outro, algunhas cousas parece que dificultan poder chegar a acuerdos, evidentemente, cos partidos de esquerdas hai máis acordos programáticos, hai unha filosofía común de proxecto e creo que iso a hora de sentarse e negociar tamén se nota e tamén se visualiza as diferencias entre uns grupos e outros, como tamén se ven demostrando nos propios plenos. Aquelas cousas que señan boas para Lugo, moitas son aprobadas por unanimidade por todas as forzas políticas, pero aquelas que teñen máis carga ideológica xa se visualiza tamén na propia corporación e nos propios acordos plenarios as forzas de esquerdas e dereitas. Levamos semanas falando deses posibles acordos entre as forzas políticas do Concello para sacar adiante os presupostos, pero en que consisten realmente os presupostos, a proposta do goberno local? Que obxectivos persegue con estas contas?
Nós o que queremos e o que temos claro son dúos eixos fundamentales. Por un lado, seguir mantendo ese nivel de orzamento destinado aos servicios sociales, que para nós é algo fundamental, os servicios sociales, en un momento que hai moitas familias que o están pasando francamente mal, que moitas familias que antaño non eran demandantes de servicios sociales, porque a mellor había dous salarios que entraban na unidade familiar e a día de hoxe é un ou ningún, co cual evidentemente antes non eran demandantes e agora son. Por iso o noso empeño de seguir mantendo, incluso incrementando na medida do posible esas partidas orzamentarias en servicios sociales. E despois temos outro eixo prioritario que é a creación de emprego, axudar a crear emprego na nosa cidade, cando ademais as cifras reflicten esa realidade tan cruel que estamos vivindo. Estamos a falar que en este mes hai uns desempregados que superan xa a barreira dos 8.000, concretamente son 1.167 desempregados na nosa cidade. Nos últimos meses vimos como estábamos por debaixo desa cifra dos 8.000, incluso 7.000, entre os 7.900 e 8.100 andábamos sempre, pero incluso agora xa estamos nos 8.167, como decía, para nós é unha cifra moi preocupante, unha cifra que hai que poñer tamén coto e freo, por iso tamén as políticas activas de emprego, queremos levar a cabo un plan de emprego, que ademais as forzas de esquerdas tamén coinciden con este plantexamento, e por iso tamén é máis fácil chegar a acuerdos e entendementos, pero esos son os dous eixos prioritarios, sin olvidarnos de infraestructuras, sin olvidarnos de outras cuestións tamén importantes, pero estes dous son nos que pivota realmente o noso presuposto para este ano 2016. Falamos tamén do Plan Urban, que permitiu unha serie de programas moi exitosos na cidade. Como está o nivel de execución? Pois o nivel de execución do que é a parte que provén de fondos europeos está executado ao 100%. Xa en diciembre cerrábamos as contas con un grado de execución do 100%, co cual para nós é moi satisfactorio, e desde aquí tamén aproveitar para darlle a noraboa a todo o equipo técnico que foi capaz de realizar este traballo e a dirección tamén do Goberno por executar esa ejecución do 100% do Plan Urban. É certo que temos ahora unhas cuestións por rematar, como obras no Vello Cárcere e na Plaza de Abastos, que son as que se realizan a cargo dos fondos propios do Concello e a cargo tamén dos fondos que aportaba a Diputación Provincial para este fin, co cual esperemos rematalo a máxima brevidade posible, pero bueno, todos somos coñecedores que cando un se pon a facer obras, a veces no subsuelo encontramos cousas imprevistas que evidentemente encarecen e ralentizan tamén o proceso de finalización, pero nós nunca traballamos que sexa o máximo objetivo a premura a finalizar as obras, senón que señan ben finalizadas e obras de calidade que despois podamos disfrutar todos os lucenses, que en definitiva é o que nos debe de mover, o traballo ben feito, en esa línea estamos a traballar. Queda por rematar actuacións no Vello Cárcere, como decía, e na Plaza de Abastos, pero que xa se fan con fondos propios do Concello e coa parte que contribuía tamén a Diputación Provincial na súa financiación. Fala agora da Praza de Abastos, cando vamos a facer reportaxes ali, algún comerciante queixasenos un pouco das obras que se levaron a cabo, non sei se eles lles achegan ao consistorio tamén esas queixas ou non. Sí, porque a comunicación é constante e fluida, o foi en todo o proceso, no proceso de reubicación dos placeiros, cando tuvemos que facer as obras houve que reubicalos, había dúas opcións, ou cerrar ou reubicar. Nos optamos pola reubicación, entendendo ademais as datas nas que estábamos, pero sempre en consenso e falando con eles. Evidentemente, as obras poden gustar máis ou menos en función dos gustos de cada quen, porque todos temos a nosa opinión, e evidentemente o que é lógico tamén que as obras sempre incordian. Eso sabémoslo todos, cando facemos unha obra na casa, por mínima que sexa, sempre supón un incordio, ten que adaptarse a nova situación, ten que distribuir espacios, ten que acomodarse ao mellor un espacio menor, mentras está algo inutilizado, evidentemente ten uns prejuicios, pero bueno, creo que é algo lóxico que ten que ver coas propias realización das obras, co cual eu sei que son xente comprensiva, paciente, o cual tamén agradecemos, e que se hai calquer cousa que se poida mellorar, nós sempre receptivos a escoitalos para intentar mellorar, porque en definitiva, se eles están máis a gusto, o mercado a Plaza de Abastos vai a funcionar mellor, e iso redundará sempre beneficiosamente nos lucenses, que é o objetivo sempre final. Seguimos falando de fondos europeos, dende o seu goberno siguen intentando conseguir fondos europeos con a presentación de diferentes proxectos. Un dos últimos é Aqua Urbi. En que consiste realmente?
Pois bueno, primeiramente decir a importancia que teñen para nós os fondos europeos e poder captalos, porque aparte esta captación de fondos é no que facer no momento que salen. Despois estamos ejecutando esos fondos durante anos, como pode ser este exemplo tan claro que o Urban, que redunda beneficiosamente na cidade, pero hai que aproveitar os momentos nos que salen as convocatorias, que é este momento actual. Por un lado, concurrimos tamén a este Aquaurbi, que o que trata é de poñer en valor toda a riqueza patrimonial e histórica que nós temos moitísima como cidade bimilenaria con ese pasado romano, en este caso a través do conducto da auga, facer un estudio de por onde pasaría toda esa canalización, despois poder mostralo, digitalizalo, que axude a regularizar máis, se cabe, a nosa cidade en este sentido, dado que temos esa gran riqueza que xa puxemos de manifesto con outros proxectos que se levaron a cabo e que pretendemos seguir poñendo en valor todo ese acueducto romano que temos aos nosos pés, como se pode visualizar na propia plaza de San Marcos, con esa ventana arqueolóxica que tamén se fixo con eses fondos Urban, e que se visualiza un tramo dese traxecto e queremos poñer en valor a riqueza fluvial tamén que ten a nosa cidade, non só no Miño, sino como se canalizaba tamén toda esa auga, e un pouco que se trata así moi someramente este proxecto que tamén concurrimos a fondos europeos, que ademais é un proxecto transfronterizo no que vamos con un partenariado con distintos socios tanto de Galicia como do norte de Portugal, que temos tamén ese denominador común, ese pasado romano, e que tamén buscamos as sinergias, porque con este proxecto non só se vai falar en Lugo deste proxecto, sino se vai falar tamén en Ourense ou en Braga, ou a través de colectivos como pode ser unha asociación que tamén participa en este proxecto, co cual iso sempre é positivo, e a parte de poñer en valor é unha forma de promocionar a nosa cidade e poñela no mapa, que creo que todavía temos moito traballo que facer en ese sentido, pero tamén é certo que se avanzou moitísimo. Falaballe deste do Aquaurbi, porque foi un dos últimos que presentaron, pero tamén teñen o proxecto Dusi, Lugo máis biodinámico, Muramiñae, teñen varios, non, en marcha? Pois sí, como decía ao principio, o que se trata é de captar os máximos fondos posibles para a cidade, porque iso, primeiramente, é inversión para a cidade, co cual riqueza, iso sempre xa é moi positivo, despois a finalidade dos propios programas. O Lugo máis biodinámico, que é un LIFE, ese xa está acadado, xa está resolto en positivo, xa se está empezando a traballar para poder ir a materializar o propio proxecto, que ademais é un proxecto que pode ser moi rentable a medio e largo plazo, porque pode generar emprego vinculado ao forestal, e creo que ademais non só a cidade de Lugo, sino toda a provincia ten moitísima riqueza e se pode focalizar na nosa cidade, co cual pode ser moi rentable a medio e largo plazo, independentemente a corto plazo, cando ejecutemos xa o proxecto, porque tamén se vai a crear ese edificio buscando eficiencia e eficacia energética, ese edificio que se vai a construir con estructura de madeira, non como elemento decorativo, sino como estructura do propio edificio, e despois que ademais non necesitará esas vías para calentar un recinto ou quentar un recinto con outro tipo de calefactores, sino que a propia madeira sirve como un termostato e regulará os propios espacios, e pode ser, xa digo, moi rentable a ese medio e largo plazo, aparte de ter xa a corto plazo ese edificio. Despois o Dusi, que tamén un pouco a continuidade do Urban. O Urban actuaba no centro, no casco antiguo, entre murallas, e o Dusi, como elemento complementario, non pode actuar onde actuaba o Urban, por iso buscamos tamén esa continuidade, buscamos romper esa discontinuidade que existe na propia cidade entre norte e sur, a través da zona do Carmen e a zona da Cheda, e por outro lado tamén buscamos a integración no Miño na cidade, creo que Lugo sempre viveu un pouco de costas ao Miño, é un elemento dinamizador importantísimo, é un elemento xerador de riqueza importantísimo, e queremos, xa digo, buscar esa continuidade tanto de norte a sur como de este a oeste a través da integración do Miño na nosa cidade. É un pouco no que vai a traballar, focalizado en esa zona, pero que pode ter outros puntos de actuación, porque se ben é certo que está focalizado na zona da Cormen, na zona da Cheda, de buscar esa integración, pode actuar en outros puntos, tanto no entorno fluvial como no camiño primitivo, que é outro elemento vertebrador do propio proxecto, que ademais unha das finalidades tamén é a posta en valor do propio camiño primitivo, hoxe, afortunadamente, patrimonio da humanidade,
e creemos que temos que potencializar e temos que poñer en valor e revalorizar o camiño como elemento tamén dinamizador económico da nosa cidade. Un proxecto que nos esperemos ser beneficiarios desta convocatoria. Cando fomos a presentar ao Ministerio, a verdade que tuvo moi boa acollida e moita receptividade por parte do persoal e dos funcionarios do Ministerio, porque encollía moi ben a estrategia do propio programa DUSI, e, bueno, esperemos que, xa digo, sexamos beneficiarios e podamos seguir invertindo na nosa cidade. Falamos agora de urbanismo, do Plan Xeral de Ordenación Municipal, porque nos últimos tempos, sobre todo, ainda que tamén anteriormente, o voceiro da Alternativa Cidades Esquerdas, Carlos Portomén, está sendo moi crítico con este documento urbanístico do que dixo que era ilegal. En primeiro lugar, a mí me parece unha afirmación terrible, falar por parte de un responsable público, porque non podemos obviar que non é un cidadán da calle o que fai esta afirmación, dun responsable público, de unha persoa que exerce unha función pública, falar de un documento ilegal é tremendo, porque se ele realmente ten algunha proba de que é ilegal, o que ten que ir é ao xulgado a poñelo en coñecemento para que investiguen o tema. Pero me parece unha afirmación tremenda porque, primeiramente, é o documento máis reglado que existe nun concello, porque é un procedimento que ten que pasar uns trámites que, xa digo, están completamente reglados, uns trámites nos que estamos implicadas distintas administracións, porque, primeiramente, a idea nace do proxecto do concello, pero despois necesita moitos informes de distintas administracións e quen ten a última potestade, en todo caso, é a Xunta de Galicia como veladora da legalidade do proceso e a veladora da legalidade do documento, porque, aparte, digo, foi un proceso totalmente regulado e un documento final, que é o Plan Xeral de Ordenación Municipal, totalmente legal. Facer este tipo de afirmacións, a min, a verdade que me parecen tremendas, porque, en definitiva, o que se está sembrando é duda, e se está sembrando medo incluso na propia cidadanía, no momento de solicitar un permiso, de pedir unha licencia, de pedir calquer cuestión, pode botar a xente para atrás, porque a mellor se lle pode condicionar despois ese permiso ou esa cuestión que queira facer a que poida ser legal ou non legal un documento, co cual me parece unha afirmación terrible. Creo que hai un proceso, xa digo, totalmente reglado, que, ademais, desde o Concello se traballou de forma moi escrupulosa e ampliando incluso os propios plazos establecidos, porque se a lei contemplaba de que había que facer unha exposición pública durante un mes, non se fixo un mes, se fixo 2. Se falaba de que a exposición pública debía de estar nun lugar para que todo o mundo pudera acceder, non só estuvo nun lugar, sino que se levou por todas as parroquias para que todo o mundo tuvera coñecemento e se explicou e se abriu unha oficina exprofeso para poñer ali tamén o plan xeral a disposición de todo o mundo e que pudera ter técnicos ali para facer calquer tipo de consultas. E, de feito, se houve tantas alegacións ao plan, foi precisamente porque se deu a coñecer e se puso de manifesto como se iba a elaborar ese plan xeral e que a xente tuvo a capacidade de poder manifestar as súas queixas, que algunhas foron estimadas, outras foron desestimadas por cuestións técnicas, algunha incluso houve xente que non estuvo de acordo con esa resolución, que foi un contencioso, e o contencioso nos deu a razón na maioría dos casos, e algunhas ainda están en proceso, pero falar de que é un documento ilegal me parece unha afirmación terrible. Non menos crítico foi co tema de Fixós, desa urbanización preta que está cerca do campo de golf, do que lle dixo que é un pelotazo urbanístico. Que cree destas afirmacións? Pois o mismo, me reitero o que dixen antes, son afirmacións tremendas que, se realmente ten proba de algo, que ten que facer é denuncialo, por responsabilidade, ademais, o que ten que facer é denuncialo, e senón o que non pode facer é alertar como está alertando e generando rumores ou falsos rumores, ou generando incertidumbres, ou sembrando medo e dúbida, como decía, porque flaco favor lle está facendo a sociedade lucense. Se ten proba de algo, o que ten que facer é poñelo en conocimiento da Fiscalía e que a Fiscalía fai o seu traballo. Se non ten, e cree que pode haber algo, que é legítimo que el crea que pode haber algo, que o estudie, pero antes de facer ninguna afirmación, que o estudie detenidamente, a fondo, que consulte, que se informe, e despois o dito, se el ve que pode haber indicios de algunha ilegalidade, o que tengan que poñelo en conocemento da Fiscalía e non sembrar esa duda que, xa digo, a quen está dañando é a cidade de Lugo.
Falamos agora da xestión do goberno local. Hai pouco veñen de adxudicar o transporte público a Monbus. Teñen xa pensado algún modelo de como xestionar o transporte público, frecuencias, cambio de buses? Pois falando da xestión, antes de comentar un pouco a situación de Monbus, a verdade é que levamos en 8 meses feito grandes cousas e moitas cousas pola nosa cidade, desde realizar obras por inversión de 4 millóns de euros a traballar para conseguir e acadar esos fondos europeos, porque é o momento agora de acadalos, como sacar pliegos que estaban aí paralizados ou atascados e fomos capaces de facelo en estes meses, como o de adjudicar, en este caso, o servicio de buses, que ademais, como ben contempla os pliegos, está regulado que o que vamos a facer agora é unha auditoría por parte da empresa, vendo as necesidades, porque evidentemente a cidade, que eu sempre digo que as cidades son dinámicas e que teñen vida e que van cambiando, o que hai que facer agora é facer esa auditoría por parte da empresa, que nos manteremos agora unha reunión en breve coa empresa para ver todas esas queixas, suxestións e reclamacións feitas por distintos usuarios, aportacións, que moitas delas son en positivo, de melloras para ter unha boa rede de servicios urbanos no concello. Entón, empezaremos en esa parte da auditoría para dar unha boa prestación e, ademais, tendo en conta que tamén o recollen os propios pregos, que se vai cambiando as condicións das cidades, porque cambie, un edificio de ubicación, que se poida contemplar unha mellora, unha modificación ao largo do tempo, sin ser estáticos nestes anos que dura a concesión, sino que teñamos capacidade de ir mellorando en función das necesidades da cidade. Tamén moi agardada foi ese novo camión escaleira dos bombeiros, que na presentación dixo vostede que agora estaba garantido que os bombeiros poderan facer o seu traballo en calquera edificio, en calquera altura dos que hai na cidade, non? Sí, efectivamente, a escalera ten unha altura de 42 metros, co cual aseguramos que calquer punto que se vexa con unha situación complicada, unha incidencia ou unha necesidade que haxa que cubrir, se pode chegar a cubrir desde este servicio, desde a escaleira, en calquer punto da cidade. Antes, en algúns sitios, non se podía actuar, e agora sí, evidentemente, coa tecnología da nova infraestructura, que evidentemente se vai adaptando tamén aos tempos, é unha escada moito máis segura, pode chegar a calquer punto, pero tamén dándolle máis seguridade aos traballadores, que tamén é o que se trata, de dar un mellor servicio pensando en todos, e que con esta infraestructura, que estuvo rondando cerca do 1 millón de euros, evidentemente se dota con máis materiales ao parque de bombeiros da cidade, e o que queremos é, como sempre, este servicio que se utilice o menos posible, porque iso significa que non habrá incidencias, pero no caso de que haxe utilizalos, dar sempre a máxima cobertura e a máxima seguridade á cidadanía. Falolle agora de un tema que saiu hai uns días no xornal El Progreso, desas casas que acumulan multa tras multa porque están en ruínas e supoñen un perigo de alguna maneira para a seguridade pública. Que pode facer o Concello contra elas? Porque hai casas que acumulan multa tras multa sen que os propietarios fagan nada. Pois o Concello primeiro que fai xa é presentar esas denuncias, que é, en definitiva, a nosa potestad, denunciar o feito. Cando son reiteradas, porque evidentemente teremos que primeiramente denunciar, e se non se fai caso desta denuncia, volver a incidir. Cando son reiteradas podemos actuar de forma subsidiaria, en ningún caso tampouco temos a mellor a responsabilidade, e cando son reiteradas e vemos que pode ter perjuicio para veciños ou viandantes ou que seña, evidentemente tratamos de actuar, pero sempre dunha maneira subsidiaria, porque nos, hasta onde temos a competencia, actuamos, pero máis alá sempre hai que preservar evidentemente a seguridade, pero non deixan de ser fincas que son privadas ou que teñen que non temos nosa competencia directa, pero, de todas as maneiras, xa digo, primeiramente nos facemos no que estamos obligados, que é a facer esa denuncia, de maneira subsidiaria, en caso de que non se actúe, actuarnos, seguir cos procedementos que temos, os calnes que temos para poder actuar. Para rematar, pregúntolle un pouco de política nacional.
Como ven esas negociacións dende o Partido Socialista de Lugo que están intentando levar a cabo a nivel nacional para acadar un pacto de goberno? Pois eu quero velas con optimismo, porque me considero unha persona optimista, me considero unha persona que creo que co traballo, co diálogo, co esforzo, pois se poden chegar a acuerdos. E iso está a facer Pedro Sánchez, traballar para chegar a un acordo, para chegar e intentar formar un pacto de goberno de esquerdas, tal e como nos dixeron os cidadáns o pasado mes de maio. Nos dixeron que non querían máis políticas do Partido Popular, que non querían que fora o Partido Popular novamente o que gobernara España, que non querían esas políticas austeras ou mal chamadas austeras que tanto dano están facendo a moitas familias, sobre todo aquelas que sempre recai sobre as mesmas, e nos temos a obligación de chegar a acordos e de intentar pactar para dar un goberno alternativo ao que tuvemos nos últimos 4 anos, co cual espero que sexamos capaces de chegar a un acordo ás forzas de esquerdas para darlle esa resposta que tanto agardan e esperan os españoles e as españolas. Pois non temos tempo para máis. Moitísimas grazas, Lara Méndez, por estar esta noite connosco. Gracias a vos. E, como non, moitísimas grazas a todos vostedes por acompañarnos unha noite máis na entrevista. Xa saben que a vindeira será, como a sempre, o mércores ás 10. Boas noites.